A plataforma constituída no Concello de Poio para a Defensa da Sanidade Pública achegouse esta mañá ao Centro de Saúde de Combarro para denunciar o déficit sanitario que existe neste sector. Ademais, o colectivo asegura que as infraestructuras que hai actualmente na parroquia non reúnen os requisitos mínimos para prestar un servicio de calidade e por iso piden un novo centro que conte con máis persoal e máis recursos. Entón, nós demandamos que desde o Sergas se cubran xa todas as vacantes que hai neste Concello de todos os profesionais, que se dote de medios suficientes aos centros de saúde e que se inicie un proceso de construción dun novo centro que dé cabida a todos os veciños deste Concello que, xa digo, ten máis de 17.000 habitantes e en períodos de verán se duplica. A plataforma asegura que Poio é un dos concellos da área sanitaria de Pontevedra co peor ratio, xa que soamente hai un profesional por cada 2.150 habitantes. Temos un déficit de profesionais moi importante, polo tanto, a necesidade de crear esta plataforma ben dada por eso, non hai outro motivo como desde a oposición do Concello de Poio se quixo facer notar estes días dicindo que estábamos máis que o único que pretendíamos é desgastar a Feijóo. Non pretendemos desgastar Feijóo porque xa se desgasta el solo. Este colectivo anima a todos os partidos políticos do Concello a participar nesta iniciativa, xa que o seu único obxectivo é defender a sanidade pública en Poio. E facemos un chamamento á oposición no Concello de Poio a que participe nesta plataforma se realmente está interesada en defender a saúde dos veciños de Poio. A Plataforma para a Defensa da Sanidade Pública está formada por máis de 16 asociacións e entidades sociais do Concello, entre elas o BNG, o PSDG e a formación Avante Poio.